Los accidentes ferroviarios graves no son habituales, pero desde hace tiempo se producen numerosas incidencias en las vías de tren. Con los informes de las incidencias multiplicándose, los reportes que realizamos pues no se tienen en cuenta. Los sindicatos acusan al Ministerio de no actuar correctamente. Tenemos que reportar mucho más esas imperfecciones y tampoco se toman las medidas adecuadas. Estos trenes de inspección tienen que pasar mucho más frecuente de lo que están ahora. Digamos, el mantenimiento mejora. E se isto non tivese que ser así? E se tiveramos un sistema que detecta as deformacións da vía antes de que as consecuencias sexan graves? De isto precisamente trata a Ferrovixía. Actualmente, a DIF dispón dunha flota de 6 trens auscultadores para monitorizar toda a rede ferroviaria. Son sistemas moi precisos pero de moi alto custo e que non poden estar en toda a rede de forma simultánea. Mentres o sistema actual ofrece alta precisión pero disponibilidade puntual, nós propoñemos un sistema de menor custo e precisión, pero cunha cobertura masiva. Queremos converter cada tren comercial nun sensor. O primeiro paso é a recolección de datos. Para isto, empregamos o dispositivo M5 Stack. Primeiro seleccionamos a ruta a gravar, por exemplo, Vilagarcía-Santiago. E tras completar o recorrido, finalizamos a grabación. Agora é o momento do volcado de datos. Mediante unha rede Wi-Fi xerada polo M5, conectámonos a unha web para descarga dos arquivos dende calqueira dispositivo. Unha vez dispoñemos dos datos, comeza a fase de procesado. Aquí podemos ver un fragmento desta viaxe representada en tempo. Neste punto se concentra a maior parte da enerxía, correspóndese cunha anomalía. Para facilitar a visualización destes datos, contamos cunha páxina web interactiva. Esta comunícase coa base de datos, que almacena de forma segura tanto os resultados das análisis e comparacións como as traxectorias GPS base das vías. O verdadeiro valor desta interface é como traduce eses datos en ferramentas para os equipos de mantemento. Na web, o usuario pode seleccionar calquera traxecto e ver ao instante os seus indicadores clave, como a velocidade media ou o número total de puntos críticos. No mapa podemos ver a liña da ruta orixinal e os puntos de impacto, clasificados por cores segundo a súa gravidade. E o máis importante de cara á operatividade, o sistema permite filtrar os tramos con danos graves e exportar un informe de mantemento. Desta forma, os operarios poden descargar e ir directamente aos puntos exactos que requiren atención, aforrando tempo e recursos. Con Ferrovixía, a administración pode anticiparse aos fallos, as operadoras poden centrarse no confort e as autoridades contan cun sistema de vixilancia constante. O noso obxectivo final, que os pasaxeiros recuperen a confianza no seu transporte. Ferrovixía, coidando o camiño.